As máquinas da choupana. A quiniela está incluída nas apostas do Estado. Vamos, como a lotería de Nadal ou a primitiva. Que tremendo erro. A quiniela é moito máis cunha aposta. É unha forma de reflexionar sobre o fútbol, sobre os caracteres, sobre a xeografía, sobre a historia, sobre a condición humana. Iso é a quiniela. Empezamos polo glorioso. Glorioso, o Alavés. Chamanlle o glorioso e iso que nunca gañou nada. Pois iso é clásico da bravuconería vasca, sí, señor. Canto optimismo teñen os tipos. A ver contra quen xoga. Epa! Contra o Betis, contra os Saleros, sí, señor. Salero contra bravuconería. Bravuconería contra os... Betis Alavés, eu creo que... Ya no puede cambiar. Robert. Porque no tiene. Robert. Porque le faltan las. Robert. ¿Qué? ¿Por qué berras? A ver, home, que estabas aí, díxeme un poquinho de silencio, por favor, para poder acabar a quiniela. A quiniela. Apostas de fútbol. Neso gastas ti o tempo e os cartos da familia. Nesa costume retrógrada. ¡Retrógrada! ¡Retrógrada chamoulle a Santa Quiniela! Pero que lle pasa a esta xeración de acomodados? Que Toda lle pasa? razón, Kevin, toda razón. Se foron xogar ao fútbol a un campo de terra enlamado. Habían aprender o que é a vida. Habían aprender o que é a vida. De todas as maneiras, extrañame que Robert fale así. Últimamente o fútbol femenino está moi de moda. Pero que me estás de moda, pero o fútbol... Mira, o fútbol das rapazas está moi ben se está na cidade xogando en erva artificial. Pero aquí, menos mal que escapamos da moda de mierda esa, entendes? Non creas, Non creas. Esa moda, como dis ti, está a piques de chegar. Ela non sabedes o de Dona Remedios? O que? O que? Don Remedio vai xogar o fútbol, pero con camisetita apretadita, pantalón corto. Non vai xogar, non. O que contou Milucho non podía ser certo. Era demasiado increíble. E, sen embargo, como adoita pasar nesta parte dos Xallas, a confirmación do impensable chegou pouco tempo despois. Pois sí, vou patrocinar un equipo de fútbol feminino. As máquinas da choupana. Wow. Non sabía, dona Remedios, que lle gustaba o fútbol. Pero como me vai gustar unha idiotez así? Correr mal vestido detrás dunha pelota, por favor. Entón? Ti pensas que a Florentino lle gusta o fútbol? A lo que lle gustan son os cartos. Pois o mesmo camiño. Pero que cartos vai dar un equipo de rapazas da choupana? Ti non o ves, porque ti non tes visión de futuro. Nin de presente, nin de pasado. Es prácticamente unha toupa. Pero eu son unha muller de negocios. E se existe a mínima posibilidade de que o fútbol feminino sexa tan millonario como o dos tipos, eu quero estar aí, dende o principio. Dona Remedios, se o equipo da rapaza se chama Máquinas da Choupana, os cambios deberían chamarse recambios. E por que non probaste a xogar, filla? O mellor temos unha crack na casa e non o sabemos. Ai, claro. Eu? Sí. Eu? Sí. 1000 veces morro antes que pegarlle patadas a un balón. O fútbol é alienante, é absurdo, é violento. Penso falar con todas as mulleres da choupana e que conserven a súa dignidade e se manteñan lonxe desa merda. Pois inda que non o creas, Foucault pensa o mesmo que a ti. Sí, señor. Foucault? Sí. Pa, Foucault é un machista sin cerebro, eu son xustamente o contrario. Vivan as mulleres teibes de fútbol. E alá marchou, disposta a torpedear o nacente fútbol femenino da choupana. Pero como estou seguro de que xa imaginades, as cousas non saíron como aparentaban que ian sair. Era visto. Pero vos sabedes como soa o contacto da bota co balón. Coiro contra coiro. Pero vos sabedes como ule o céspede mesturado co suor das xogadoras. Polo que parece, gustouche, eh? É que non é que me gustase. O fútbol non gusta ou deixa de gustar. O fútbol séntese aquí, moi profundo. É que se chaman as máquinas, pa, pero
Pero é que son todo corazón. Buah. Que frase máis boa. Buah, é increíble. Máquinas, corazón... Buah. Vou no publicar ahora mesmo. Esto de obsesionarse con todo venlle da túa familia. Pero non pode ser. Pero serán desgraciados, Dios mío. Pero moitísimo peor que a traición, hombre. Unha puñalada polas costas. Faime un favor. Se o chojo a saber... Veña. Calciñas, por avisar. Veña, chao. Que foi? Os de Lameiro, arrastrándose por detrás para picar como as velutinas. Dios, hai que pegarlle lume ese sitio, dunha vez por todas. Pero que fixeron desta vez? Pero como que fixeron, Milucho? Vos que pensades que fixeron? Pois non sei, que a mierda de pistas que das é imposible adivinhalo, Fuc. Montaron un equipo de fútbol femenino. Equipo de fútbol femenino. O primeiro derbi desta parte dos Xallas. Choupana contra Lameiro. Alto voltaxe. Acaban de decir na cola do pan que vai vir un coche da Garda Civil e outro da local. Así que, por favor, Robert, nin te achegues. Pero, mamá, eu non vou matar a ninguén. Pero se teño que esmagar algunha víbora, esmago e punto. Rea. Hai 3 días estaban me dicindo que era un retrógrado de non sei que por facer a quiniela e mira agora. Estás convertida nunha hooligan destas violentas. Eu non son violenta. Pero teño claro que significa defender a Choupana. Ao mellor ti non o tes tan claro. A miña orixe lameirenta vaime perseguir ata o día que morra. Decidí non asistir ao partido. En parte porque non sabería de que lado poñerme e en parte porque sospeitaba o que ia pasar. Sí, son eu, Kevin José. Ah, hola, sarxento. Sí. No calabozo ata mañá? Vale, pero non hai sangue, non? Ah, vale, non, pois entón nada, non hai problema, vale. Vale. Veña, vale, Alberto, veña, ata mañá, veña, chao. Que foi? Nada, a túa filla, que sei que está no calabozo con outros 4 violentos. Tranquila, sen sangue ni nada, así que non hai que preocuparse. Pero deberíamos ir ata ali, non? Ala, ti. Hoxe no luar van a estar Fuxen os Ventos e Rigoberta Bandinis facendo un dueto. Tamén tes razón. Unha noite no calabozo ben a pasa. Ah, dixo o sarxento que todas, todos e todes detides. Que tan respetuosa é hoxe en día benemérita ca diversidade de xénero, verdade? Ai, mira! Aí sale Rigoberta Bandinis ca gaita. Que ben lle queda, mira. O partido nin chegou a celebrarse. Polo visto, en canto se tiveron cerca, as dúas aficións comenzaron a paus e a cousa tivo que ser intervida pola Garda Civil. Eu xa estou montando o meu propio equipo. Sporting Casafuku. Fútbol de ataque. Dixéronme que o Chino Jun tamén vai montar un equipo. A Muralla da Choupana. Vai haber 3 equipos na Choupana. A que pasa, Kevin? Molesta a competencia? Non me molesta, pero mellor sería unir forzas e montar un equipo potente. Bueno, caraño, que parvada. O fútbol é rivalidade, payaso. E con 3 equipos xa temos media liga organizada. E cada ano descende un e listo. E onde vai descender? Cala a boca, Milucho. Dona Remedios, se falamos con Piloto do kiosco, ela ten un bo equipo ali, O minifundismo é a nova amenaza para o fútbol femenino da Choupana. Pero de toda esta historia quedou unha cousa preciosísima. Mira, pa, hai un refrán español que di gallegos e asturianos, primos hermanos. Que ven a significar, Non basicamente... sei o que significa, Robert, pero que estamos falando do Oviedo. Que me estás dicindo? Que Oviedo lle vai gañar o Real Madrid no Bernabéu. Claro. No Bernabéu, Claro, Robert. pa, pero, mira, é que tes que entender que a quiniela é algo máis que o fútbol. Tes que deixar falar o corazón, pa. Tes toda razón. E veña esa estaita que se xo Bernabéu, veña, 1-2 po Oviedo. Aí está.